a verdade que sorprendeume totalmente para ben. A mí xa a miña profesora, que foi a que meteume nesta experiencia única, pois xa me dixera que ia pois ser unha experiencia moi enriquecedora, pero a verdade que sorprendeume moitísimo máis e a repetiría pois todas as veces que puidese. A verdade que sorprendeume completamente. Sí. Ao principio custou un pouco coller o ritmo das lecturas, pero logo cando o colles, pois xa para adiante e ao final pois disfrutas. Aparte hai unha gran variedade de novelas e moitísimas temáticas e distintos estilos de escribir, entón aprecias todo iso e todo o traballo que fixeron e ao final pois é moi enriquecedor. Persoalmente eu penso que esta obra para min foi completamente unha identificación, posto que trata de viaxes, a min encántame viaxar, entón sentime como moi identificada cos personaxes e con esas gañas de viaxar e de percorrer mundo, de sair fora da túa vila, e tamén pois a maneira de comportarse adolescentes, porque concretamente trata cando están rematando o segundo de bacharelato, eu estou tamén nesa fase, entón identificación coa obra.